En Rianxo presentouse Novo Diálogo achegas á obra plástica de Castelao, un libro que analiza os debuxos de Castelao no exilio. Carlos López Bernárdez e Xoán Pastor destacaron a relevancia do autor no 75 aniversario da súa morte. En Rianxo tivo lugar a presentación do libro Novo Diálogo, achegas á obra plástica de Castelao, unha obra que analiza a faceta artística do pintor galego dende unha nova perspectiva. O acto tivo lugar na Casa de Castelao, onde se celebrou unha xornada de reflexión sobre a súa obra a cargo de expertos como Carlos Bernárdez e Xoán Pastor Rodríguez. Fermoso, unha edición moi bonita de Laio Vento, Novo Diálogo achegas á obra plástica de Castelao, de Carlos López Bernárdez, e para conversar con el, pois tamén está Xoán Pastor Rodríguez de Santa María. Xoán Pastor é licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa e tamén en Filoloxía Hispánica pola Universidade de Santiago de Compostela, e tamén o coordinador da Asociación Cultural Barbantia. Bernárdez, historiador de arte e autor do libro, explicou que a obra nace a raíz dun convite para participar nunha conferencia sobre Castelao, onde escolleu un tema clave, os debuxos de negros realizados polo autor durante o seu exilio. Xurdiu dun convite no Marco de Vigo, no Museo de Arte Contemporánea, para unhas xornadas dedicadas a Castelao, e obviamente pedíronme que falase desa faceta artística de Castelao e que libremente escollese un tema. Escollín un tema que está moi presente no libro, que é a cerna do libro, realmente, dos dous traballos que hai aí, o traballo que ten maior entidade desde o punto de vista de peso de páxinas tamén, e creo que tamén de densidade, que é un traballo sobre os debuxos de negros de Castelao. É dicir, escollín ese tema porque me parecía que era un tema que eu mesmo non estudara con certa atención, e que me parecía que tampouco estaba analizado desde a perspectiva da historia da arte de maneira suficiente, non? Entón, pensei nun achegamento distinto á obra de Castelao desde esa perspectiva. O libro analiza estas pezas dende un enfoque que establece vínculos co contexto histórico e social europeo da época, ademais de relacionar a obra de Castelao con outros artistas e movementos internacionais. Sempre intentei resitualo desde a perspectiva da valoración da súa conexión co contexto histórico del, tanto no galego como no contexto internacional, entendelo como un artista que ten un sentido perfectamente comprensible desde a perspectiva do que é o contexto xenérico da época que vive. Porque algunhas veces he visto, houve moitos traballos nos que se falaba de Castelao como un artista non moderno, non? Na época, sobre todo a partir de lecturas do diario de Castelao do ano 21 de París, non? París, Berlín, de Alemanha, Bélxica e Francia, non? Do ano de bolsa de Castelao por Europa. Sempre houve traballos de historia de arte que falaban de Castelao como un artista antimoderno, no sentido de antivanguardista, e a mí sempre me renxeu ese tipo de lecturas porque me parecía que non entendía moi ben o contexto. Durante a súa intervención, Bernárdez tamén abordou a importancia da obra de Castelao no 75 aniversario da súa morte, resaltando a súa capacidade de trascendencia artística e ideolóxica. Ao finalizar, Xoán Pastor Rodríguez destacou o papel do Concello de Rianxo no apoio á cultura e a importancia de eventos como este para manter vivo o legado de Castelao. O libro foi presentado cunha edición especial que inclúe imaxes de Castelao que dialogan con outras obras internacionais e está a disposición do público para todos aqueles interesados en profundar na súa obra plástica e no contexto social e político no que se desenvolveu.